Bueno, míster, Suso, torneo municipal, e se non me lembro mal, 2 veces consecutivas, pode ser? Sí, sí, por primeira vez na historia 2 veces consecutivas. Bueno, parece que estamos na racha boa. Aparte que encontrou un equipo que viña en forma, Sí, sí, un equipo de nova creación, con xente nova, e a verdad que viña apretando forte, pero bueno, aunque acusamos un pouco o cansancio de haber xogado fai menos de 24 horas, pero bueno, ao final podemos sacar o partido adiante. Era unha dos hándicaps que falábamos no programa estes días. Claro, xogar o xoves e o venres a final, dicías, bueno, como vou chegar, non? Sí, a verdade é que sí que era un pouco unha incógnita de como íamos xogar, e encima ayer estuvamos xogando con 11 xogadores solamente. Bueno, hoxe tivemos 3 cambios, pero bueno, unha lesión despois tamén, bueno, nos quedamos con solo 2 cambios, e bueno, a verdade é que o equipo respondeu perfectamente. Bueno, esperar como estamos para mañán, que mañán ás 4 da tarde volvemos a xogar. E a che dicir, porque estades nesa fase previa da Copa, non? Sí, sí, estamos mañán na fase previa, mañán xogaremos contra o Mercurio Ben Iñás ás 4 da tarde, o sea que antes de 24 horas estamos outra vez. E a xente do fútbol veterano resulta que o fai para relaxarse ao final que estrés, non? Que a xenda. Sí, pero bueno, como dice o vello refrán, sarna con gusto non pica, entonces estaremos aí para o que faga falta. E que significa para vos gañar o trofeo municipal? Pois significa como unha pouco de confirmación da boa temporada que fixemos ano pasado, unha temporada que fixemos con só 2 derrotas en toda a temporada. Isto ven un poquinho a confirmar a boa xira do equipo, a boa xeira que estemos, e, bueno, ven un poquinho a confirmar que, bueno, estamos na boa línea. Perspectivas para a tempada, xa para a Liga? Unha categoría nova, hai que adaptarse, con tal, esperando que temos algún reforzo pendente de chegar, e, bueno, intentar facer a mellor temporada posible, intentar pelear por intentar mantenerse, e, bueno, xa daríamos por unha boa temporada. Noraboa. Moitas gracias.